estamos no Centro Cultural Queixumes dos Pinos con unha nova actuación, con un novo evento cultural aquí na cidade das Burgas, na Bella Aurea. Pero é unha xornada un pouco especial porque rematamos do mellor xeito que se podía facer esta tempada 2019, 2018, 2019. E o vamos a facer con música e o vamos a facer con unha das grandes estrelas. Bueno, con un dos grandes, o mellor estrela neste momento non, pero será o seguro, pero con un dos grandes descubrimentos que a Televisión de Galicia fixo neste ano. Ni máis ni menos que Belusa Carballo. Hola, Belusa, que tal? Hola, boas tardes, que tal, guapa? Gracias. Moi ben, encantada de estar aquí con vos. Se gustou aí a presentación, un dos estrela, depois me viñen un poquinho e dixen, vamos a decir descubrimento. Pero gústame que me des aí actitud no escenario. No, porque, vamos a ver, a verdade é que o digo porque é certo. Empezan moitos artistas cada tempada de aquí de Galicia na sección de recantos do programa Luar e non todos chegan a determinadas fases e coa experiencia coa que estás chegando ti. Así que fainos un resumen, como vai isto do Luar? Como vai esta tempada? Bueno, pois estamos xa na última ronda da quinta fase, non? Entón, a ver, eu estou aí, a miña actuación é o próximo venres, 21 de xuño, e ben, moi ben. Cantamos? De finalista. A unha rancheira. Xa saben, amigos, tiqui, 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 gling, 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 hai que votar por Belusa, non? Sí. Nos vas cantar unha rancheira. Sí. Como vai ata agora o programa? Fixedes varias fases, agora Sí. estamos... Ahora xa estamos 8 finalistas. Chegados á quinta fase xa, 8 finalistas que nos xogamos xa o pase a semifinal. Serán 4. 4 que pasaremos, semifinal e final. Entón... Me gustou a actitud, 4 que pasaremos. Así que ten que ser así. Ustedes xa saben, é moi importante para un artista a confianza aparte, porque unha das cousas que destaca a xente é a voz, non? Tiñas experiencia como cantante que non fora a ducha antes de entrar no lugar? Que non fora a ducha ou coas compañeiras ali dos trabazos, non? Que nos xuntamos a veces ali no local e dixemos, vamos a cantar algo, pero nada, todo casero, todo caseiro. Eu realmente experiencia non tiña ninguna, de feito dicía, pero aquí a que vou ir eu ao casting, non? É dicir, para que me vou a presentar? E a verdade é que chegar a onde cheguei é alucinante, indescriptible, a verdade. É que o talento a veces non hai que estudialo, o talento aparece e está e se disfruta. Contanos onde se encaixaría para estar máis cómodo dentro do mundo da música Belusa Carballo. Pois eu encaixaríame no mundo mexicano. Ándale, sí, pero sí. que ten México con Galicia? De feito, estou super feliz porque vou a rematar, non sei o que decimos, non sei se pasarei a semifinal, se non, pero polo menos o orgullo de decir que por fin me tocase unha canción que é un rexistro que me encanta, porque empecéi cunha rancheira e finalizo cunha rancheira, é dicir, cantei 4 cancións polo medio que non tiñan nada que ver co meu estilo musical, o sea, nada que ver, pero todo pop. Pero te adaptaches, non? Sí, intentei nas, pois eso, con positividade, con enerxía, e sacalas adiante, pero eran cancións moi rápidas, moi rítmicas, eran complicadas, realmente para min moi complicadas. Bueno, e agora, por fin... Aí tendes un fenómeno como é Pedro, que aparte de José Miguel, pero Pedro, que está con vos con moito tempo, creo que vos axuda moitísimo. A min, Pedro, me axuda moitísimo en tranquilidade. O sea, eu estou moi nerviosa, moi desconfiada, negativa, e chego ali e me cambio o chip. O sea, salgo super positiva, relaxada, tranquila e a centrarme no que me teño que centrar. Pero claro, subes ao escenario e os nervios xoganche malas pasadas. E Andrade? Bueno, a min Andrade caime moi ben. Moi ben. Pero pues mete medo a todos, con esos comentarios... Sí, pero eu sei que ele está facendo ali, ten que xuzgar, ten que decir a realidade, non? E ti tes que aceptala, é o que digo eu, eles son os membros do xurado, non? Porque despois o público é o que fai eso. Hoxe, que cantamos aquí? Espectáculo de hoxe, contanos. Pois, hoxe decidín como introducir un pouquiño con 4 mexicanas, non? Que é o rexistro que a mí me chama moito, así deleitando con ese vestido que inaugurei no Luar, que non volvín a poñer nunha actuación, entón agora vai ser como volver a abrir, non? No escenario esa actitude mexicana. E despois, pois, un pouquiño máis de romanticismo, non? Porque eu son moi romántica, entón un par de cancións así máis tranquilas. Romántica. Sí. E rematamos... Unha máis tristona, outra máis romántica, así e tal. E despois xa, pois, rollo luareiro, pop, un pouquiño de cumbia, un pouquiño de paso doble, e xa te vas.
Pois, amigos, nos vamos. Nos vamos esta tempada con Belusa Carballo para voltar na tempada próxima 2019-2020, dándovos as gracias por estar aí, dándovos as gracias por vir a disfrutar das actuacións, e nos imos para que quededes con Belusa Carballo. En tu fiesta, amigo, tú vas a gozar, el rey del fútbol te pone a bailar, un merengue bueno, Bueno, esas palmas. Esas palmas que non as escoito, esas palmas, porque a este ritmo de merengue vamos a presentar a artista que nos acompaña, artistaza, llegada desde Castro Caldelas, Belusa Carballo. Fuerte aplauso para ella. Ahí ven con toda energía. Hola, Belusa. Bueno, encantado de tenerte aquí. ¿Cómo estamos? Feliz, por suposto, tal vos. Bueno, ese temos conciertazo. Esperemos que sí, non? ¿Quién é Belusa Carballo? Unha recanteira de luar guapísima, aquí me tens. ¡Qué perda, Dios mío! Mira, non haberá nadie que teña nada que ver con ela, porque... Bueno, ainda non o vexo, non sei, non... Ai, non. No, eso bichos. Non me quero. Ah, pero hai. Entonces, non me podo acercar moito. Acabasme de romper o corazón. Bueno, amigos, vos deixo con Belusa Carballo, que creo que vos ten moitas cousas que contar e moitas cousas que cantar. Forte aplauso, Belusa Carballo. Hola. Bueno, estou un pouco alucinando. É que hai unha luz que, bueno, penso que vexo a todo o mundo, pero estou alucinando con un dos que estáis sentado. Moitísimas grazas por vir a todos. De verdad, moitísimas grazas. Bueno, en vez de presentarme eu, vamos a poñer un vídeo que vai explicar moi ben como eu son e como me defino, vale? Espero que vos guste e moitísimas gracias por estar aquí, vale? Cando lonxe te encontres de mí, cando queiras que estea contigo, non terás... Ola, queridos belusers. Que tal estades? Eu aquí estou escoitando a primeira actuación de Belusa, que as outras gustáronme, pero esta encantoume. Estou aquí para expresarvos dunha maneira máis sentimental o sentimento e agradecemento que sinte Belusa. Xa case fai un ano que nos informou de que a acolleran como recanteira de Luar, e desde aquelas, cantas vivenzas, cantas mostras de cariño e canta entrega de lestes. Todos soñamos e vivimos con soños desde que nacemos. Algúns temos ou teñen a sorte de que se nos cumplan, e para ela este é un dos grandes. Se tuvera que definir a Belusa, faríao dicindo que é humilde, extrovertida, alegre e moi solidaria. Axuda e participa en todo o que pode. En resumido, é unha desas persoas que ten algo que fai que a queiras, e ao ser querida vese cada venres que nos demostra o seu talento. Nesta aventura está rodeada de moita xente que conocía e moita xente que foi coñecendo neste camiño. Cada un aportastes un graniño de area para que chegara tan longe, polo que gracias a toda esa xente que cada venres que lle toca ir a cantar a pode ir a acompañar, aos que lle gustaría non poden, aos que fan tantos kilómetros para poder vela, aos que salen tarde de traballar e fan un esforzo por ir, aos que piden o día, as diseñadoras de cartéis para cada actuación, de camisetas, de pancartas, da caixa máxica, a que a viste dunha maneira especial acorde a canción que lle toca defender, para que ela se sinta como unha raíña. Aos que falan antes da súa interpretación, a todos os locais e xentiña que participou nos vídeos de promoción, a toda a súa familia repartida en diversos países.
que a apoia desde a casas e os que se desplazan desde Lisboa a Suiza e veñen a propósito a Plató. Tamén a toda a familia gallega, a todos os veciños dos municipios de arredores e a todos os que estades caíndo de sono e esperades ás 2 da mañá para ver como queda colocada nesa lista. Gracias tamén ao programa do Luar por darlle esta oportunidade. Non só os que están diante das cámaras, senón as maquilladoras, peluqueras, cámaras, a Pedro e Susana Miguel, os encargados de recantos, e os 18 compañeiros que comezaron con ela esta aventura musical. Tantos bons momentos que cando o recanto remate, lévase grandes persoas e moi bons amigos. E, por suposto, unha experiencia única, maravillosa e inolvidable. Ca man no corazón, gracias a todos por axudarlle a facer este sueño posible. Por miles e miles de chamadas que cada venres falaban por si soas. Gracias por querela tanto. Bueno, vou empezar cunha canción que escritastes aí de fondo e ya quero dedicar a causante de iniciarme no Luar, que é Maruja, que está aquí hoxe, que non me falla nunca. E por ela, pois, decidí presentarme ao casting. Ela me dixo, por que non vas, que ti vales? E miro onde cheguei, así que esta canción vai para ti. amigos, que maravilla. Moitas gracias, de verdad. Familia, parexa, amigas. Armando, hola, que tal? E Pachi, por Dios, meu querido Pachi, moitas gracias.
Vamos a seguir con outra rancheira, como non, porque se algo me define a min é a rancheira, e que sepades que o verdes que ven vades a flipar no lugar como a rancheira. Me gustas mucho, vamos. Perdido la esperanza de que un día tú me quieras y ese día de llegar, pues tú me gustas de hace tiempo y lo que me gusta tengo con toda seguridad. Yo no he perdido la esperanza de que un día tú me quieras y ese día de llegar, pues tú me gustas de hace tiempo y lo que me gusta tengo con toda seguridad. Que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mío nomás, pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Que conste amor que ya te lo advertí, que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mío nomás, pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho. ¡Vámonos! Este amor que ya me entendí, que no descansaré hasta que seas mío nomás. Gracias. Vamos ca terceira rancheira vals. E así, perdonade porque os nervios. Claro, teño aquí tantas sorpresas que vos, bueno, non sabedes. Pero hoxe teño aquí moitas sorpresas, entón iso como que me emocionou un pouco demais. Pero bueno, intentarei mantelas aí que agochadas. Bueno, vamos ca terceira vals rancheira, Cielito Lindo, e a ver se vos gusta, vale? Gracias. En la sierra morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando.
moi importante para mí. De feito, foi a que escollín ese paso de finalista de lugar. Este é un segredo, non sabe nadie. Entón, se paso, pois, moi ben. Eso non levo unha experiencia maravillosa, pero se son escollida como 4 das finalistas de Recanteiras de Luar, vou a cantar a canción que vou facer a continuación, que sería Foi tan pouco teu cariño, non? Bueno, espero que vos guste. Este é o meu primeiro ensaio, despois terei que matizala, non? Se paso de finalista. Espero que me vexades todos cantando e ojalá chegue a cantala. Moitísimas gracias. Ti querías que te deixara de querer y lo has conseguido. Después de pasar tantas horas enteras llorando por ti, qué ingrato que después de haberte dado lo más bello de mi vida y no quieras saber más de mí. Yo no sé si te olvidaste ya de mí. Probablemente fue tan poco tu cariño para mí, que ahora el que tienes otro amor lo gozarás, sabré Dios quién. Probablemente que lo disfrutes, que lo aproveches, pero no me pidas que te vaya yo a olvidar. Es imposible que lo disfrutes, que lo aproveches. Otro amor lo gozarás, sabrá Dios quién. Probablemente que lo disfrutes, que lo aproveches, pero no me pidas que te vaya yo a olvidar. Es imposible, porque es más fácil que te vuelva yo a querer, a que te olvide. Esperemos que Sevilla non esté tan nerviosa. Pero si fue fantástico. Fuerte aplauso para Belusa, que se va a cambiar, ¿verdad? Se va a cambiar. Os nervios é algo que están no día a día. Nunca vostedes poderán ver un artista que non este nervioso, porque se non está nervioso non é un artista. E para ela, pois é moi importante porque está, como decía ela, arroupada por xente a que lle ten moito cariño. E é o seu primeiro concerto. Vos imaginadevos a primeira vez que fixestedes algo para xente con cariño, unha comida, unha festa, calquer cousa, os nerviosos que vos poríades. Pois esa é a sensación dela, porque é a primeira vez que fai un concerto fora do que é o programa Luar de Televisión de Galicia, e o fai e está a xente co que quere estar, pero non é unha canción, ten un repertorio, fíxense, acaba de facer ora unha parte de mexicanas, pero que agora nos vai a ver cancións tan coñecidas como Chiquitita, chiquitita, dime por qué. Pois a ver se despois cantamos todos, Mientes, Se me olvidó otra vez, Tómbola, la vida es una tómbola, tómbola, la vida. Xa vos vexo bailar, Xa vos vexo bailar, porque necesita que o pasedes moi ben para perder eses nervios. La Bamba. Para bailar la Bamba. Si me disculpades, aí hai un artista de La Bamba. Es tu single total, ¿no? Tienes que traer la guitarra. No tienes ahí la guitarra. Es el de Víctor, no, el de Víctor sí, bueno.
Víctor casi mejor que no. Víctor es un amigo que es músico y vino acompañando a una cantante y ella se tenía que ir a cambiar, entonces le tocó a él cubrir un poco el tiempo y cantó la bamba. Bueno, estropeó la bamba, la guitarra iba perfecta, pero es que ni una nota el pobrecito de lo nervioso que se puso. Y el pobre lo pasó mal, pero claro, porque lo que tienes es que cuando te pones delante y vas a cantar una canción, ustedes a lo mejor se fijarán, dicen a lo mejor, jolín, mira, qué mal canta este artista, y a lo mejor estamos todos confundidos cuando eso sucede, porque a lo mejor la voz en ese momento, la tonalidad no entra bien en la canción y entonces lo intentas arreglar, porque habitualmente un músico, como es el caso del que hablábamos antes de Víctor, un músico controla muchísimo, ¿no? Lo que es la melodía y tal. Y el pobre intenta de todas las maneras entrar otra vez, pero no hay manera. Tu mente ya no te lo permite. Entonces pasan momentos malos. Pero como el técnico de sonido que tenemos ahí es mala gente, me lo acaba de recordar. Pero esto se lo voy a mandar en un WhatsApp para que después te tenga guardado, ¿no? Carameliño es otra canción que va a hacer. Desesperada, Enloquéceme, El moreno baila, el moreno... Ay, Dios mío, el moreno baila. Viva el paso doble y terminará con Te vas. Señores y señoras, yo no quiero que se vayan, quiero que venga. ¿Está Belusa por ahí? ¡Belusa acaba de llegar! Bueno, Belusa. Ahí, esto va a ir mejorando por momentos, A ver si ahora se me van un pouco os nervios co movimento dos flames. Bueno, estuve facendo así un repaso do repertorio, así que creo que a xente xa non quere escoitar mamingo, que quere verte cantar a ti. Vale, entonces vou a pedir unha cousiña, porque, a ver se non me falla a memoria, ¿no? Sí, vale. Vou a iniciar ahora este pase con unha canción moi importante. Eu non sabía que hoxe iba a ter a presencia aquí dun pedazo de amigo, compañeiro de recantos, que ven desde Santiago. Se a cantaras comigo sería a persona máis feliz do mundo, porque é chiquitita. Tes a letra, teño a letra, non é? Me paga. Permitidesmo, non? Sí, bueno, unha cousa, era cando eu quedei eliminado na primeira fase e ahora está en semis. Así. Foi unha injusticia total, Claro, era dime, teño a letra, claro, teño unha frente só, pero bueno, está ben. Bueno, se non no estribillo, así aí... Veña, o estribillo, va. Quisiera verte así, que no podes disimularlo. Sei que muy triste estás, ¿para qué quieres calarlo? Chiquitita, fálame xa, no me colo aquí chorando. Conta conmigo, eu sou un apoio para ir andando, que segura te conocí e agora estás tan cambiada. Déixame axudar, que eu te quero ver curada. Vamos arriba. Chiquitita, sabes moi ben que as penas
raíz, como las flores que florecen. Chiquitita, no hay que llorar, las estrellas brillan por ti a lo más alto. Quiero ver cómo sonrís para compartir alegría chiquitita. Otra vez quiero compartir alegría chiquitita. Otra vez quiero compartir alegría chiquitita. Bueno, más o menos, ¿eh? Yo también estoy nervioso. Muchas gracias por invitarme a cantar. Vale, gracias. Bueno, que tal estades? Vai haber máis sorpresas, tranquilos, que vexo algo moi tranquilo, pero moi intenso. Vale, vamos. Bueno, vamos a contar que hai outra persona moi especial aquí, que é miña nai, claro, que é a nai que me pariu. Que lle vou a decir? Pois nada, que a pesar de que ten dous artistas na casa e ten a cabeza como un pombo, pois é o que lle toca. É o que lle toca. Escoitarnos e disfrutar das nosas voces. Bueno, ahora vamos a cantar unha canción que se chama Mientes, de Camila, porque eu ali no fondo son moi romántica, entón espero que vos guste. Sito, dedícoche, porque eres un cielo e un amor de home. Vale? Llegaste a mi vida sin esperarme tú, supiste entenderme y luego apagarme tú, hiciste lo imposible para mí y el tiempo hizo lo suyo y comprendí, las cosas no suceden porque sí, no eres la persona que pensé, que creí, que perdí. Mientes, te haces daño y luego te arrepientes. Ya no tiene caso que lo intentes. No me quedan ganas de sentir. Llegas cuando estoy a punto de olvidarte. Busca tu camino en otra parte. Mientras busco el tiempo que perdí, hoy estoy mejor sin ti. Voy de nuevo recordando lo que soy, sabiendo lo que das y lo que doy, el nido que hiciste para mí y el tiempo hizo lo suyo y comprendí, las cosas no suceden porque sí, no eres la persona que pensé, que creí, que pedí. Mientes, me haces daño y luego te arrepientes. Ya no tiene caso que lo intentes. No me quedan ganas de sentir. Llegas cuando estoy a punto de olvidarte.
das cancións que tanto Melusa dixo, por que me tocarán a min, que terei eu para que me den este tipo de cancións. E despois, sabes que me pasou? Que onde as vou cantar, acábame encantando. Dixen, eu creo que as collín atravesadas e despois dixen que ao final tiña razón Galloso que eran para min. Entón vamos a empezar con unha delas que é Probablemente xa. A ver que tal. Piquiño. Probablemente xa metes no teu pasado e sen embargo eu vou seguir agardando. Non quixen eu partir para ver se algún día se ti queres volver. Encaixe na tua vida, por iso ainda estou vivindo onde sempre, neste mesmo lugar e coa mesma xente. Para que ti ao volver non deixas nada extraño, que vaya todo ben e nunca máis deixarnos. Probablemente estou pedindo demasiado, esquecín eu tal vez que nos xa terminamos, que nunca volverás, que nunca me quixeches, esquecín eu tal vez que non souben reterte. Por iso ainda estou vivindo onde sempre, neste mesmo lugar e coa mesma xente. Para que ti ao volver non deixas nada extraño, que vaya todo ben e nunca máis deixarnos. Probablemente estou pedindo demasiado, esquecín eu tal vez que nos xa terminamos, que nunca volverás, que nunca me quixeches, esquecín eu tal vez que non souben reterte. Esquecín eu tal vez que non souben reterte, esquecín eu tal vez, esquecín eu tal vez que non souben reterte, esquecín eu tal vez que non souben reterte. Gracias. Para ver si eso, déjame meter. Así me pasó un lugar, se puso en la boca todo, pues ahora mismo igual, ¿eh? Bueno, deixadme ver todas as caras. Está aí o Mozo, Graciela, Miguel, Mari Carmen, a miña nai, Armando, José Antonio, claro. A ver, bueno, Mariluz. Eu sempre lle chamo Mariluz á fiña e á nai. Teño un desfase. Veñen xente que ven desde Castro Caldelas, desde Ourense, desde Santiago. Aí, mamá, moitísimas gracias a xente. Que faría eu sin o meu pedazo de público? Que faría eu? Bueno, ahora xa me olvidei do título, fijade que na miña cabeza. Bueno, Tómbola. Esta canción, eu creo que foi unha tómbola que entraron no lugar, por eso dixo, ao final me acabou tocando, non? Ai, Dios mío, cando vin o título no correo electrónico pensei que me daba un infarto. Dixen, pero Dios mío, que pasaría, que faría eu nesta vida para merecer isto? Pero ao final, é o que vos digo eu. É preciosa. Chuli, alguén se anima a facerme aquí o corpo de baile? Non? Nadie? Pois se non é agora na bamba non vai quedar outra, eh? Venga, tómbola. De luces de color,
Bueno, en fin, xa vos gastes conta que teño atravesada, non? Bueno, non me quero tan bola a mí, pero bueno, eu a ela así. Vale, ahora sí que sí, por favor. A bamba é unha canción moi divertida. Sito, por favor, tú que eres tan cañero, me cajo na mar. Súbeme aquí a facer un baile. Solo así. Para bailar a bamba. Non podes? Ai, faríame tan feliz por bailes que nos pegamos xuntos. Peñao, non te atreves? Nadie se atreve a vir aquí a bambear comigo? Ai, mamá, claro, porque despois diceme a mí, no, é que te puxeche moi nervioso. A miña nai, vou vos contar, a miña nai dice, no, é que te puxeche moi nervioso, mira que fixeches. Eso me vai a dicir cando salgo. Ai, mamá, que fixeche, bueno. Pero claro, aquí a cuestión é que non se atreve a vir nadie. Claro, moito falar, pero pouco facer. Veña, non vos atrevedes? Ai, mamá, bueno, pois nada, bebo e seguimos. Bamba! Espero que estés pasando ben, Para bailar a bamba, para bailar a bamba, necesito una boca de grata y otra cocina, y arriba, por ti seré, por ti seré. Foi porque eu outra cousa non, pero alegre son bastante. Entón, despois tocaron cancións así, verdad, Pachi? Que decía eu cando me daban as cancións? A ver, que non me olvide de nadie, por favor. Bueno, moitas gracias de verdad por vir. Dios, pedazo de foco. Armando é... Vamos a presentar a Armando. Ponte de pé, Armando. Armando, ponte de pé. Este señor que me conoceu aquí nun concerto e me dixo, Belusa, vouche dar aí un pouco de impulso. E me leva a radio e, bueno, está aí sempre preocupada polos recanteiros. A verdade, tanto esta asociación como xente como Armando, non, que nos deixen, veña máis xente ou veña menos, eso non importa. O importante é quitar os nervios, dar o primeiro paso, facelo a primeira vez. E realmente, como me dice a Maruja, bueno, vou vos contar, a Maruja é unha persona como Armando, moi culta, sempre quere que fale correctamente, díceme sempre, cuidado cos tacos, porque son moi propensa... Claro. Entonces, nestes 9 meses de recorrido, porque o 14 fixemos 9 meses en recantos, pois eu creo que algo me afinei, non moito, pero penso que... É que non vos vexo nada, xa teño un foco de que non vexo nada. Entonces, bueno, intentei estar máis afinada, máis correcta, intentei cantar un pouco mellor, porque tamén foi un poquinho a clases a perfeccionar, ainda que hoxe non foi o momento de demostrar,
bueno, xa o irei demostrando pouco a pouco. Grazas a toda esa xente que fixeste este pedazo de kilómetros, porque os do Castro podían beber no Castro Calvero un momento, pero están aquí, Os de Santiago, van a Santiago a verme sempre, pero están aquí. Os de Ourense, gracias, de verdad. Voume deixar de rollo, vamos seguir. Bueno, ahora ven outra luareira, outra que, bueno, esta é de Rocío Dúrcal, entón dixen eu, esta me la comou con patacas. E depois pasou todo ao contrario. Pero bueno, non me saliu moi alá, pero esos foron os nervios, xa vos digo. Porque me salía moi ben, pero eu cheguei ali, non sei que pasou. Vamos un carameliño, porque xa que eu son tan doce, verdad, Orlando? Por cierto, xa vou moza. Como sou tan dociña, pois vamos a cantar carameliño. E vai para un chico que está aí co teléfono, non sei que estará facendo, en vez de atenderme a mí. Diego, endúzate un pouquiño. Que sepades que Diego vai ás actuacións, foi a Xinzo de Nimi a gravarme, quedanme reflexadas aí porque Diego máis vai guardando, que iso tamén é moi importante. Sácame fotos, Diego, por favor, que despois tengo que mandarles a Nicandra. Bueno, gracias, chicos. Vamos con carameliño. Sempre me dice, cuidado cos graves, cuidado aquí, sube aquí, baixa allí. Entón, claro, teño aí como un xurado que me está observando e cando acaba dice, bien, bien, iso quere decir que fixe mellor que na tele, non? Moito mellor. Moito gracias, chico, que normal. Tamén é unha superación isto, porque na tele, madre mía. Bueno, vamos. Vale. Vamos con unha canción que eu non sou moi guapa, ou sí, non sei, é igual. Non sei se terei o mellor corpo ou o peor das recanteiras, pero con esta canción fixen que un membro do xurado de Luar se puxera Pinocho. Normalmente ese término utilizou Tania, a miña nai xa está así, ai madre,
Eu son así, mamá, encima do escenario e debaixo. Non vou cambiar. É así. Bueno, entón con esta canción sí que disfrutei. Iba con, non sei se vos acordades, un vestido de cuero. Acordádevos? Dicir que sí, por favor. Esta canción levei 3 oitos, nin tan mal. Ojalá que a semana que ven, por lo menos mínimo, teño outros 3. Entón, esta sí que me gustou. A mellor ahora fago peor, pero de verdad que esta canción chegoume, gustoume, e Andrade creo que espectáculo, verdad que sí? Vale, pois, como se chama? Como dice Graciela, desesperada. Vamos alá. Deixamos o mundo loareiro e vámonos así un pouco cañero. E vou a cantar unha canción que se chama Enloquéceme, vale? Isto vai para dedicada aí para os homes que enloquecen as mulleres de amor. Venga, vámonos.
Penso que xa estades un pouco cansado, non? Seguro? Eu vi un no. Empezó ya. Sí. Bueno, eu creo que se nota perfectamente que non son profesional, subir aquí é complicado cando nunca te dedicaches a isto. Pero bueno, como realmente é o que me gusta, me apasiona, dame igual facer o ridículo ou que me salga mal, porque hai que aprender en esta vida. De eso se trata, aprender para mellorar. Eso digo yo todos os días ao meu irmán, ese que tedes aí, que estou sempre dicindo: vamos, Miguel, que nesta vida hai que tirar para adiante, céntrame esa cabeza. Bueno, entonces ahora, xa non sei como cantar, fíjate. Vale, dixemos antes, José Antonio, que íbamos a cantar unha El moreno baila. Esa gustei moito a Mari Carmen, porque si eu sabía que viña, e dixen, pois non te preocupes, así que nin me miredes a min, quéramos a todos bailando, olvidaivos de quen está cantando, imagínate que é unha música que suena por aí, porque esta canción é para menearse, así que, venga, El moreno baila, vámonos. Vamos. Venga, venga, pasa aquí. Podemos bailar xuntas, Sí. Es sábado de noche, noche de fiesta, noche de baile. El salón está lleno, todos con todos, nadie es de nadie. El moreno ha venido para divertirse, le gusta el baile. El moreno aparece, ya se respira, ya está en el aire. El moreno aparece, cruza la puerta pisando firme. Las mujeres lo miran, buscan la forma de seducirle. El moreno se ríe, todos con todos, pero no es de nadie. El moreno ha venido para divertirse, le gusta el baile. ¡Vámonos! El moreno baila, el moreno ríe, el moreno quiere mover el cuerpo y que todos miren. El moreno baila, pero no es de nadie. El moreno quiere mover el cuerpo, le gusta el baile. Es sábado de noche, noche de fiesta, noche de baile. El moreno se arregla, prepara el cuerpo para ir al baile. El salón está lleno, todos con todos, pero no es de nadie. El moreno aparece, ya se respira, ya está en el aire. El moreno baila, el moreno ríe, el moreno quiere mover el cuerpo y que todos miren. El moreno baila, pero no es de nadie. El moreno quiere mover el cuerpo, le gusta el baile. El moreno baila, el moreno ríe, el moreno quiere mover el cuerpo y que todos miren. El moreno baila, pero no es de nadie. El moreno quiere mover el cuerpo, le gusta el baile. ¡Vámonos! ¡Madre mía, madre mía! Mira, gracias a estar ao bon, cantei con un escenario, camiñará e cunha amiga. É que hai que valorar todo o bon esta vida. Xa non só salir na tele. Isto vai salir en YouTube, Cando a miña nai se entere de que isto empeza a rular, pois empezará co móvil a romperme a cabeza. E dirá, pásame isto, porque ten no vir más, entonces dedícase todo o día a falar que no vir más. Bueno, que vos vou contar? A ver. Bueno. Maruja Diego, nesta canción tens que bailar. É un paso doble. Algo máis tranquilo. Vos tamén tens que bailar. Non aquí, pero si queres aquí tamén. Pero viva el paso doble, non é para mirar, é para bailar. A que sí?
Pues venga, vamos a ver. Queremos ver bailar. Oro, plata, sombra y sol, el gentío y el clamor, desmonteras tres camotes en el redonde y un clarín que rompe el viento, anunciando un toro negro que da miedo ver. Chicuelinas de verdad, tres Verónicas sin par, y a caballo con nobleza lucha el pica, y la música que suena cuando el toro y la muleta van al mismo son. Viva el paso doble que alegra la tragedia, viva lo español. La bravura sin medida, el valor y el temple en esta vieja fiesta. Viva el paso doble, melodía de colores, cargo de esta tierra. Queda en el recuerdo cuando ya en el ruedo la corrida terminó. La bravura sin medida, el valor y el temple en esta vieja fiesta. Viva el paso doble, melodía de colores, cargo de esta tierra. Queda en el recuerdo cuando ya en el ruedo la corrida terminó. Gracias. Ay, Dios mío, qué contenta estoy. José Antonio, ¿a que nunca se bailaron tanto? Eu dixenche que a miña xente, vamos, veciños de Ourense, esta calidade de, vamos, isto, que vou dicir eu, que maravilla, que alegría. Bueno, pois ahora vou a cantar unha canción, perdón, como despedida, vale? Por eso seleccionei, porque a última, fíxose moi corto isto, Dios mío, non pensei eu que se me faza tan corto. Sabedes por qué? Porque cando contas con xente que te está como arroupando, non? Todo se che fai corto. De verdade, eu estou alucinando, porque veciños do Castro, que a verdade é que seamos como seamos, somos moi unidos. Diego e Maruja son como da miña familia, coñada da miña nai, o sobrinho, amigos, Mari Carmen, Armando, que eu non vexo ben. Bueno, meu irmán e a miña nai, que son máis pesados. Son aí os meus acompañantes de vida desde que nací. Bueno, o meu irmán desde que ten ahora 20 anos, que anteriormente non. Pachi, ai, Dios mío. Pachi é o meu mellor amigo en Recantos. Confidente, amigo, conselleiro... Que vou dicir? O que o meu mozo me bota a bronca por chegar os sábados tardísimo a casa é porque estou con ele, con outros recanteiros. E explícollo, estou compartindo, socializando, enriquecéndome, non? Non estou de festa, estamos tomando algo, tranquilos, sentados. Pero pasámoslo moi ben. Orlando, pois é un mozo, levanta a man, que te conozco por aí. Que teño que decir que desde que díxome, se te metes no mundo da música, vou te ir ver a todos os sitios. Home, ten suerte porque ainda non estou nun trío ni nunha orquesta, pois senón, hai no ter crudo. Pero por ahora está cumprido, moi ben. E Graciela, pois levántate, Graciela, por favor. Esa chica, é unha rapaza que conozco, esa amiga miña dende aí 3 anos, pero dice que eu son para ela, como é? Ai, non chores, por Dios. Bueno, nada, que como se me fora irmá, unha confidente, unha amiga, está aí para todo, é como non iba a estar aquí. As verdadeiras amigas aí están.
dando callo. Vámonos, te vas. Un picazo, espero que os guste. olvidara de nadie, gracias por vir. Pero mira, eu non me podía marchar. Digo vos unha cousa, cando tes un irmán que che sigue como o camiño, non? Que lle encanta cantar e que te ven a ver, daqui non marches en cantar. Pasa pa aquí, meu rei, pasa pa aquí. Con todos vos, Miki será o próximo recanteiro de Luar, seguro, segurísimo. Bueno, esta canción que acabo de cantar eu agora, fixe na inteira con capillería de que pensase, digo, que ben, librei. Non.
Esta canción cantou en Bamboleo, a que acabo de cantar eu, moito mellor que a min, Vou beber. Isto ao meu irmão non lle pasa, pero a mí sí. Eu tiña clarísimo que non iba a ser. Como? Xa pensei que acabara todo. Bueno, para poder cantar esta canción tens que definir a tua irmá nunha frase. Home, di algo bon. Verdadeiramente hoxe flipante. No, bueno, non inventes que tampouco. Bueno, é difícil, sabes que é difícil, porque ele estuvo aí comigo, pero para ver que canción vas cantar. Bueno, Miguel, xa te direi. Agora a ver que che axudo. Eu quería que fose así un pouquiño, sabíades que Canto Luar tiña que cantarlas porque son algo que me identifica, pero bueno, quería que fora un pouquiño sorpresa, porque claro, eu non teño un repertorio. Decía Armando outro día, ai, Melusa, mándame unha canción grabada por ti, e dixenlle, pero que no móvil. Que me piden de Valencia. Que me piden de Valencia. Porque este señor fai moito por eso, porque cheguemos ao cima e que nos coñeza a xente, non? Hai que, para o vernos que ven, hai que darlle caña. Entonces, Miguel, seguimos pasos. Que si na banda, pero que ahora, banda, folión, pero que ahora o chaval xa está nunha charanga, xa está nun coro, o sea, xa me pasou. É dicir, eu non sei onde quere chegar. Entón, para min, cantar con el é un regalazo. E non sei se algún día poderemos facelo nun lugar, non o sei. Eu penso que sí, que algún día chegaremos a cantar xunto nun lugar como recanteiros oficiales, pero senón vamos a empezar hoxe aquí. Así que, mételle mecha. Tranquilo. Se te equivocas, eu creo que hoxe me equivoquei máis veces que nunca, pero aquí estou enteiriña e coleando. Así que, eu fago os coros, amigo.
canción para min estaba moi subida de tono e pois que... É verdade, teño... Déxeme. Quero dicir que eu teño máis tono que a él, non? Entonces, claro, está voz de muller e me toca cantar o pobre rapaz nun tono de muller. O sea que, para a próxima teño que meter a base musical correcta para cantar como él. Bueno, sí, no, xa me cortaron este micro, pero fixo moi ben, a verdade. Un forte aplauso para o irmán de Belusa. Bueno, Belusa, chegamos ao final e dende Queixomer dos Pinos queremos agradecerche que estiveras aquí connosco, que saibas que tanto para ti como para a túa xente este a vosa casa e que queremos facervos entrega dun pequeno detalle, pois entre eles un diploma, unha revista, un cartel para que vos quede de recordo de voso paso por aquí e que, bueno, os maiores éxitos do mundo en Luar e sobre todo neses proxectos que seguramente aparecerán a partir de agora e que poidas seguir traballando nesto que che gusta. Tú dixeches antes, o importante é traballar e traballar. Pablo Ruiz Picasso tiña un becario e o becario lle preguntaba: maestro, como fai vostede para inspirarse? E dice: eu traballo, e a inspiración colleme traballando. Así que seguir traballando sempre. Noraboa, Belusa. Pero non nos podemos marchar así, queremos algo máis, non? A ver, unha máis, se posible. Home, por favor, mirad. Solo con estas caras de felicidade. É que de verdad que pasei a miña primeira experiencia, que estaba así un pouco, bueno, sabes, non? Cheguei aquí, puxeme nerviosa, vin aí unha cara, xa se me foi a mente outro lado. E puxeme moi nerviosa, pero realmente teño que decir que pasei a primeira vez dar o paso, estou super contenta, pero tamén gracias a eles, porque eu ver tanta cara coñecida dame moito calor, non? Moita roupa, grazas a este pedazo de público, porque sen eles... Tamén, aparte de agradecer, por suposto, a todo o público, quero facer un agradecemento a xente que está un pouco por detrás, en cámaras, Lucas, Carlos Pérez en realización, Alex en sonido e iluminación, sin cuyo esforzo e traballo tampouco sería posible. Entón, tamén ese forte aplauso para eles. E agora, con que nos vamos, Belusa? Bueno, eso, decir que eu cheguei aquí ás 5 da tarde, e xa estaban aquí os rapaciños todos funcionando, tedes un pedazo de equipo, aparte moi coordinadiño, e fanche moito caso, hai que decir que moi ben, gracias chicos, aparte moita amabilidade, moita amabilidade. Bueno, vou a finalizar, vou a usar de Pachi, hai unha canción, podo usar isto, sí, hai unha canción que vamos a cantar o día que finalice Luar, que vai ser o 19 de xullo, o 19 do mes que ven, vamos a cantar unha canción que... Bueno, como usan aquí, bueno, vamos todos os recanteiros o día que acaba Luar, vamos a cantar unha canción moi bonita. Eu a verdad que non me esperaba que hoxe tuvera ningún recanteiro aquí, de verdad que non tiña nin idea, nin idea. Entonces, iba a cantármola, porque, bueno, fui a gravar este venres pasado. Para min é moi importante porque vai ser o final desta etapa recanteira, o final de moitas emocións, de moitas vivenzas, moitas risas. Tamén choro, verdad, Pachi? E nada, vou a cantar Luz de Luar, moi bonita. Non miredes, simplemente quedadevos ca letra, co sentimento, olvidadevos de como se canta, vos sentidea tal e como vamos a sentir nós, porque vai ser o final de tantos momentos maravillosos. Así que para vos, moitísimas gracias, graciñas por haber vido e facer o esforzo de estar aquí, vale? Bueno, unha cousa, eu ainda gravo esta canción o próximo venres, co que non me sei moi ben a letra. Quero aproveitar unha cousiña solo para decirvos, bueno, pois que cando me presentei a Luar, eu canto na ducha solo, non toco algo guitarra, tal. Entonces vas a concursar, vas a... Bueno, crees que vai tal. E despois, teño que móvil, e despois conoces xente, non? Un mogollón de xente e tal, bueno, eu con ela, desde o primer día, con ela con Alberte, con Monse, pero bueno, se boteu con ela con Alberte desde o primer día cando tei mogollón. É unha rapaza fabulosa, bueno, conozco a toda a súa familia, o mozo, tal,
e a verdade que se merece chegar á final de Luar e ojalá gane e, bueno, e que teña moitísimo éxito. Por os meus votos non ha de ser, seguro que a vou votar, vale? Veña, gracias. Gracias a todos. A luz deste escenario, se acosó no ben cumprido, sentiremos calafríos e alguna lagrimilla vai caer o chan. Se a sorte nos acompañou fantástico, e se non teremos xa gozado máximo, xuntar, luz de luar, que naceu neses momentos entre nervios aprendendo como cantar, como soñar, vai nos xuntar, luz de luar, na tensión de mil ensayos as palabras do xurado e a ilusión por triunfar vai nos xuntar, luz de novos retos, cada quen co seu talento, e agora máis nos xuntos temos que cantar, vai nos xuntar, luz de luar, que naceu neses momentos entre nervios aprendendo como soñar, vai nos xuntar, luz de luar, na tensión de mil ensayos as palabras do xurado e a ilusión por cantar vai nos xuntar. Unha teloneira é cando antes de empezar Luar temos a oportunidade, os recanteiros, de cantarle unha canción ao público, non? E eu só fixen dúas. El dixo mai pouco, acabase Luar, non cantamos unha recanteca, unha teloneira xuntos. Mira, isto que me pasou hoxe foi o mellor regaliño que me podeches facer. De verdad, moitísimas gracias porque non vai a salir, o día da final non vai a salir igual. Hoxe foi mellor. Increíble, de verdad. Gracias. Bueno, moitas gracias por vir, espero que vos gustara. A próxima será mellor, a seguinte mellor, pero sobre todo eu disfrutei no moito, espero que vos tamén. Un bico.